Os contratos dos campos de fútbol de Campaño e de Gato Morto en Xeves son os dous últimos que o Partido Popular de Pontevedra analiza con lupa. Procedimientos irregulares en contra del criterio de intervención. Y quiero dejar claro que las empresas en este caso no son culpables. Los culpables son los que hacen la tramitación ilegal en el Concello de Pontevedra. As dúbidas dos populares non están no proceso inicial de contratación das obras, senón nas melloras que non estaban contempladas no contrato. Segundo Rafa Domínguez, a lei exixe que se redacte un expediente de modificación que requiriría dun novo concurso. Tenemos un modus operandi en el que se adjudica una obra y posteriormente se modifica sin hacer los trámites de modificación, incumpliendo la ley de forma flagrante. Y no solo en un caso, sino en dos y en ambos desoyendo los informes en contra que tenía para actuar de esta manera. Es el propio alcalde el que toma la decisión de seguir adelante con el procedimiento regular, siendo Lores el que toma una resolución arbitraria sabiendo que dicha resolución es injusta y contraria a la ley. No caso do campo de Campaño, as melloras supuxeron un sobrecusto de máis de 44.500 euros. No de Xeve, as melloras que figuraban no contrato mudáronse por outras distintas, que non supuxeron un maior desembolso. Pero, si no hay explicación política, o si la explicación política no es del todo clara y concisa, como a mí me parece que es, la única solución que tenemos, y es lo que tiene que hacer una persona seria, ponerlo en manos de la justicia. Dende a formación aprazan a decisión de levar ou non estas presuntas ilegalidades ante a xustiza ao pleno do mes de maio. Aí a corporación votará a constitución dunha comisión de investigación sobre as presuntas irregularidades nas contratacións denunciadas polo Partido Popular.